deportes. O fútbol se inventaron os chinos. E hai un deporte que se xogou na luna, o golf. Eu vou falar das curiosidades do tenis. Os tenis pódese xogar con parexa ou individual. Antes as raquetas estaban feitas de madeira e a capa exterior do intestino dunha ovella, aunque agora son de metal máis de plástico. Unha curiosidade máis do tenis, o partido máis longo da historia foi no torneo de Wimbledon, durou 11 horas e 6 minutos. E por último, hai xente que se esfuerza pero nunca gana. Nós vamos falar da equipación dos deportes. Eu vou falar do ciclismo. O ciclismo é un deporte no que se utilizan varios tipos de bicicletas. Hai varias modalidades: ciclismo en carretera, ciclismo en pista, ciclocross e ciclismo en montaña. Eu vou falar da equipación dos futbolistas. Os futbolistas chevan pantalón, camiseta, medias, canilleras e botas. Eu vos falar da equipación das motos. As motos e os moteiros ten que levar casco e camiseta, pantalón e botas e guantes. E hai que tener moito equilibrio e hai moitos tipos de motos de carreras, motocross, motos de montaña e motos de agua. Eu vou falar do taekwondo. O uniforme de taekwondo se chama dobok. Está formado por chaqueta, pantalón e cinturón. O cinturón pode ser de distintas cores. O meu equipo vai falar das regras dos deportes. Eu vou falar do patinaxe. Sempre debes levar un casco. Non tens que ser educado. Recoñece o teu nivel. Non podes patinar en sitios aislados nin soltaros. Non podes patinar con auriculares nin con móvil. A regla máis importante é que tens que divertirte. Eu vou falar das reglas dos deportes do fútbol. O balón ten que ser redondo e de coiro. O campo divídese en 2 metades. Hai 4 árbitros en un partido. Hai un entrenador chamado director. Por último, el baloncesto. Hoy vou a falar das reglas do baloncesto. Non se lle pode dar ao balón co puño. Un xogador non pode ir correndo coa pelota. Gana o que enceste máis veces. O balón se lanza con unha ou 2 mans. Hola, nenas e nenas de Cole de Barro. O meu equipo vai falar da gimnasia rítmica. Eu vou falar da gimnasia rítmica. A gimnasia rítmica serve para mellorar o equilibrio e tamén para mellorar a flexibilidade dos músculos.
e hai que ter disciplina. E o mellor de todo é que podemos conocer xente. Eu vou hablar de los beneficios da gimnasia rítmica. Fortalece os músculos, promove a creatividade. Sabedes unha cousa? A gimnasia rítmica compaxina os elementos con danza, gimnasia, ballet e tamén podese facer individual como en equipo. E ademais de todo isto, as competidoras apóianse na gimnasia rítmica para gañar as competicións. E por último, eu vou falar dos instrumentos da gimnasia rítmica. A corda, o aro, a pelota, as mazas e a cinta. Boas tardes, vou facer unha entrevista ao meu pai. Boas tardes. Que deporte practicas e onde? Bueno, eu practico fútbol. E o fútbol practícase nun campo de fútbol. Levas unha dieta especial? E cando eu xogaba ao fútbol, dieta especial, nada, comías un pouco de todo, que non había desas cousas. Que conseguiches algún premio? Si, algún campeonato ganamos como Esteiro, ascendemos algunha vez de categoría. Que días xogas e canto tempo? Entrenábamos 3 días á semana, luns, mércores e venres. Entrenábamos alrededor de 2 horas e despois os sábados pola mañá ou domingos xogábamos un partido de 40 minutos cada tempo. Algunha anécdota? Anécdotas hai moitas, pero unha moi divertida foi cando eu tiña máis ou menos os anos que ten Iker agora. E fomos xogar a Villa García contra o Arousa. E daquela íbamos todos para o campo a andar, un veciño co outro, íbamos todos andando para o campo da Boca, para ali para Paradela. E claro, non había máis que un coche para levarnos a Villa García. Era o todoterreno de Albino. E nada, fomos os 17 no todoterreno para Villa García. Cando chegamos ao campo de fútbol, veu o outro equipo empezar a baixar xente daquele coche, chin, chin, un detrás do outro, quedaron aparvados, ca boca aberta toda. Que deporte practicas e onde? Fútbol en barro. Levas algunha dieta especial? Máis ou menos, sí. Conseguiches algún premio? No. Que días xogas e canto tempo? O domingo 45-50 minutos. Algunha anécdota? No. Pues esta fue la entrevista a un futbolista. En nome de toda a clase, Queremos indicar que se fale Los deportes femeninos y los deportes adaptados.